dar a coñecer o moito e diverso talento investigador do Campus Terra. Esa é a finalidade de Divulgaterra, o evento no que os investigadores da USC en Lugo presentan ante un público non especializado as súas respectivas liñas de traballo. Non é tanto un congreso para especialistas, senón é unha sesión na que desde o campus se lle quere transmitir á cidade, ou pois a calquera persoa interesada, aquelo no que se está traballando, traballos que realmente teñen eh, un grande interese que moitas veces son moi desconhecidos pola cidadanía en xeral. A terceira edición deste certame mantén aberto o seu período de inscripción ata o 19 de outubro a través da páxina web do Campus Terra. O evento de Terra neste 2018 vai se estruturar en tres sesións que se van desenvolver os días 15, 22 e 29 de novembro. Cada unha desas tres sesións estruturarase, por un lado, en intervencións de investigadores ou membros dos grupos de investigación do campus que contarán o seu traballo en intervencións breves e divulgativas de aproximadamente eh 10 minutos e cada unha desas sesións complementarase con unha intervención máis longa, tipo charla divulgativa de, vamos supoñer, alrededor uns 30, 35 minutos, noas que eh definiremos temas de interese da actualidade que consideremos para toda para toda a poboación da cidade. A participación en Divulga Terra será recoñecida cun diploma. Ademais, un resumo escrito de cada unha das intervencións publicarase nun libro de resumos, editado coa colaboración da Escola de Doutoramento Internacional Campus Terra.